grupo de persoas aí no corazón do Courel estáse empeñando en manter. Porque estamos falando dun dos nosos produtos máis nosos, que é a castaña, e aí están vendo en directo como están facendo a pisa da castaña, algo que durante moito tempo no rural galego era unha actividade pois prácticamente indispensable para sobrevivir, Diego, nunha época na que quizáis só tiñan eso para comer, para subsistir durante todo o inverno, non? Pois efectivamente, compañeiros, como vedes, eu xa teño aquí o atuendo básico para estar na pisa da castaña. Ao igual que Pepe, que é un auténtico clásico destas ocasións, non? Que tal? Moi bons días. Moi bons días. Eu, como me criei aquí no Courel, pois, oye, botei 50 anos, despois me echei para fora, pero estuve aquí 50 anos, casi, pillando castañas. Aquí a tradición era, había moitos siqueiros, había uns 60 siqueiros para secalas, cada siqueiro levaba sobre 40, 50, hasta 60 sacos de castañas. Entonces o proceso era coller as castañas en verde, e cando había o suficiente para lle facer o lume, pois levaban ao siqueiro, puñese no siqueiro, unha gordura sobre 25-30 centímetros de espesor, que seca o millor. Entonces, pois, oi, sobre cando había moitas castañas había que secar 2 veces, entonces, pois, solese facer o lume continuo. Se fai o lume continuo en 15 días están secas, pero o conveniente é non facela en 15 días, o conveniente é como se facía aquí. Pero Pepe, en que momento entra en xogo este proceso da pisa? En que momento entra en xogo? Como é exactamente o proceso? Bueno, o proceso, pois, oye, isto facíase xa cando nos éramos críos, facíase o que se fai, o que agora non se fai, que prácticamente, pero que se sigue ainda utilizando. Era un proceso que era para coller as castañas que se utilizaban todo o ano. Isto utilizábase todo o ano, cocíanse, comíanse co caldo, comíanse con touciño, comíanse con leite, e era un proceso que duraban todo o ano. Eso era unha maravilla, a castaña. E incluso as que sobraban, que sempre sobraban, ou as que eran malas, que moitas non sobraban, as que eran malas, pois, oye, dábase aos ranchos. Entonces, por eso a carne aquí era tan tradicional e sabía tanto. En un primeiro momento habería que facer a pisa, que era exactamente o que estamos facendo nosotros, e posteriormente como cribala para a castaña boa, non? Abandoxábanse nestes bandoxos, tiña cada veciño, case tiña un bandoxo deles, abandoxábanse, sacábanse a menudiña e as malas, e o resto, pois, gardábanse nunhas arcas e gardábanse para todo o ano. E incluso se vendían a 2 pesetas e 2,50, levábanse desde aí a Monforte de Lemos en caballerías. Que xe dicir, coxe se lle mandaron levar a unha bolsa de 1 kilo, non era capaz de leválas. Pois moitísimas grazas, Pepe. Imos tamén a falar con Evaristo, que forma parte da organización desta Festa da Pisa. Que tal, Evaristo? Moi bons días. Hola, bo día. A ver, contanos, onde ven un pouco esta intención de recuperar a pisa coa festa, non? Por parte da súa asociación. Bueno, aquí foronse perdendo moitas tradicións e oficios, como chaman no Courel, por nada a mecanización e outras cousas, levou a que eso desaparecera. E nós tratamos de recuperar isto para que a xente, a nova generación, a xente nova, por vexa como chama como era o proceso do pisado, porque isto desde a mitad do século pasado non se facía. E entonces empezamos no 99, os principios son complicados e fomos vendo que iba chamando máis a atención, non? E hoxe pois temos xa unha festa completa depois de 25 anos, onde xa chega xente de, bueno, toda a xeografía galega e incluso de fora de Galicia para ver este proceso. A festa é esta fin de semana e que tal son as previsións? Como pinta o asunto? Coméntame. As previsións xa foron boas no principio por o tema da colleita. Xa non foi unha colleita moi boa de castaña, houve bastante castaña e bastante boa, e depois a previsión tamén son boas, non? Cada ano vamos medrando un pouquiño e, ainda que nós temos unha capacidade limitada, porque nos damos aquí tamén un menú do pisador, e temos unha capacidade limitada, non? Hai un espacio e non se pode facer máis, senón, pois, non sei, encheríamos. Pois moitísimas grazas, Evaristo. Pois, compañeros, eu vou despedir a conexión facendo pizza, se alguén me bota aquí unha man. Nada, e posteriormente tamén veremos un pouco como é a gastronomía típica de aquí, da Festa da Pisa. Vémonos nun anaco, compañeiros, imos aló. Moi ben, aí vemos a Diego absolutamente mimetizado, cos compañeiros para proceder ca pisa, que, por certo, espero que almorzaran ben, porque para facer esas tarefas... Non é fácil. Ollo, cuidado, había que estar en forma, Non é fácil,
Sí, sí. É unha pena que se estea bueno, que se perdera xa, non? Que agora mesmo simplemente está esta festa que é maravillosa, por certo, xa de verdade, se alguén ten a oportunidade e non o viviu, que vaya porque é fantástica. Pero claro, de 45 sequeiros que tiñan antes, non? Onde poñían todos os sacos para secar todas as castañas que había en abundancia para todo o ano prácticamente. Claro, agora hai un sequeiro que encenden prácticamente de maneira simbólica. A paradoxa, claro, que aí no Courel hai un montón de castaños e estáse perdendo, din agora, o 90% porque xa non hai ninguén que a recolla, non? Sequera. Non a recollen. Bueno, como cambia a vida ao final, non? Porque o que foi o sustento para tantas xeracións agora algo que queda aí nas árbores para ninguén. Pois é unha consecuencia máis do abandono do rural. Así de claro, chegará un momento en que os outros se enchan de toxos ou de silvas e demais, desapareza, ou temos cuidado. Pero mira, eu creo que, por exemplo, estas iniciativas, aí estamos vendo a Diego, mira que ben se lle dá. Entregado. Tamén serve para revitalizar, de feito, hoxe era noticia que aí no Courel va a reabrir, bueno, va a abrir máis ben un hotel rural que é o primeiro que abre na zona en moitísimo tempo e que contribuirá, non? Igual a Pepo, que a xente se achega a esa zona, coñeza este tipo de tradicións, que non se perdan, é a nosa cultura, ao final. Sí, a verdade é que aquí somos un pouco escravos das nosas accións, porque primeiro houve como unha apoloxía de abandonar o rural porque era todo moi sacrificado, porque tal, estudia unha carreira, traballa coa cabeza, non traballes co corpo, toda esta historia. Despois, cando xa masificamos as cidades e no rural, que é a base, resulta que hai un abandono, agora intentamos por todos os xeitos que a xente volva para o rural. Claro, todo incentivo é bo, é benvido. Por exemplo, a parte do ocio é que Pepo, imagínate un holandés vendo isto, vendo a festa da pizza e alucinando aí, non? Que sí, que evidentemente isto que dicides é real, pero que estas iniciativas serven para que polo menos os nosos pequenos poidan ver como era, como se facía. Evidentemente isto non vai volver atrás, pero sí que é un xeito de visitar estes lugares, de poder estar e de poder ver en primeira persoa como era, non? Como eran estes procesos que se perden, pero que de algún xeito, grazas a esta festa, non se perde de todo. Se perde de todo. Din que o pobo que esquece o seu pasado, non? Que está condenado a repetilo, non? E nós non podemos esquecer o noso pasado. É a nosa cultura, é a nosa tradición. Eu son optimista. Eu creo que pouco a pouco se está recuperando. Se está recuperando todo isto. Eu creo que o tema do rural cada vez ten máis valor e, bueno, pois, iniciativas como estas, dende logo, contribuyen a eso, non? Sen dúbida. Bueno, pois de seguido volveremos aí a Froxán, onde saben que segue o noso Diego sen parar, para ver as posibilidades gastronómicas, un menú con esas castañas, pero falando de menú,